despois de pasar uns días un pouco duros, pois temos unha boa noticia que todos os PCRs de ayer, que son 69, deron negativos, vale? Entón, en principio, creo que os que fixemos ayer non estaríamos confinados, pero depende dos Sergas e da Sanidade. Estamos a expensas de que eles nos chamen un ratiño e poder abrir as portas con normalidade ao público. Así, con certo alivio despois dos nervios e a incertidume destes últimos días, Rosa, xerente das instalacións, trasladaba aos medios de comunicación que se agolpaban ás portas do camping os resultados das PCR realizadas onte por Sanidade, tanto os usuarios como os propios traballadores. Como ela dixo, das 69 persoas analizadas, todos deron negativo por COVID. A alerta partira un día antes, o sábado, ao detectarse 2 positivos en 2 persoas que estiveran aloxadas nas instalacións nos últimos días. Tratábase de 2 mulleres da mesma familia, veciñas da Coruña, que xa non se atopaban no camping e que permanecían illadas no seu domicilio, con síntomas leves. A partir da confirmación do seu positivo, as autoridades sanitarias activaron o protocolo de actuación, confirmándose un total de 7 positivos. Dende a dirección do camping quixeron agradecer tamén o apoio e os ánimos recibidos estes días. Agradecer a todo o mundo o apoio que tuvemos, da vecindade, da alcaldesa que nos puxo todos os medios, da Asociación de Campings de Galicia, e os meus traballadores que estuveron dándome apoio todo o rato, que foi moi importante, e a xente que tuvo en xeral moita paciencia e supo comportarse nestes casos. Gracias a todos. Aínda así, Sanidade continúa realizando controis e rastrexos para detectar a novos posibles contaxios.